Dotar de maior seguridade viaria esta estrada. Ese é o obxectivo principal da senda peonil que unirá Porto Santo co enlace da AP9, unhas obras que deron comezo esta mañá e que responden a unha das demandas históricas dos veciños de Poio. Estamos a falar dunha senda de 400 metros e tamén vai a levar iluminación, creo que son 14 ou 15 farolas as que vai a levar e, polo tanto, unha medida de seguridade importante para un núcleo de población tamén é importante en toda esta zona, non? E iso, unido a todas as melloras de seguridade vial que estamos acometendo na PO 308, que vai a ter unha senda ou unha acera desde Pontevedra hasta Lanzada, pois entendemos que é unha das carreteras máis importantes que hai a nivel de vehículos, pois vai a contar con de seguridade moi importante, e este enlace a PO 308, pois evidentemente tamén, non? Por lo tanto, creo que algunha demanda veciñal que vai a quedar resolta pois nos próximos días ou nas próximas semanas. Sempre foi unha demanda aquí ter un camiño seguro entre Pontevedra, entre a parroquia de San Salvador e a zona de Lourido e Campelo. Sabedes que nós levamos uns anos intentando conseguir facer unha senda peonil que una Pontevedra con Combarro. Hai tramos importantes feitos e este ven a axudar e a complementar esa demanda, non? En total, 450 metros de longitude nos que se mellorarán os pasos de peóns e nos que se instalarán 14 novas luminarias. Llevaremos una doble línea continua con una baliza H75 por el medio, de forma que haga de efecto separador de lo que es el tráfico rodado a lo que es la senda peatonal, que es el itinerario peatonal. Este carril de subida seguramente también lo vamos a estrechar a 2,90 para tratar de reducir la velocidad en el tramo anexo a la senda. Luego se completará con un alumbrado público específico de toda la avenida y uno específico también para paso de peatones, que se trata, digamos, de una iluminación distinta del alumbrado público de la calle para que resalte más lo que es la zona de paso de peatones. Lleva 2 en este paso de peatones y 2 en el de arriba del todo, que son un poco los pasos de peatones más importantes que tienen más tránsito, digamos, ¿no? As obras contan cun orzamento de case 49.000 euros e cun prazo de execución de 3 semanas, aínda que este dependerá das condicións climatolóxicas.